Convidámoslles a entrar na aldea palense de Santiago de Albá e retroceder ata a época dos 40 ou 60, onde a actividade do campo vivía a súa época de maior esplendor. Ao chegar ao río sorpréndenos as mulleres do lugar lavando a roupa e mantendo as conversas do día. No, señor. Quedas toda tranquiliña na casa. Teña cuidado. Calquera día pásese a berrija así pa diante. Continuamos explorando o lugar e antes de chegar ao seguinte escenario, asáltanos a Garda Civil, facéndonos revivir a represión daqueles anos. ¿Cuántos rojos hay aquí? ¡Saquen sus papeles! Así é, durante 2 kilómetros imos descubrindo escenas e personaxes da vida pasada desta aldea. Todos forman parte do roteiro teatral Son de Aldea, unha iniciativa que salta o orgullo de ser do campo. Moitos actores e moitas actrices por primeira vez apláudenlles por aquilo que en algún momento mellor foron discriminados, non? Por ser da aldea. Os actores e actrices que nes escribiron a historia, os propios veciños da zona. Eu aos meus anos xa revivín moitas das dantes. ¡Oi, cájaro, pañeiro! ¡Fuchito! Representacións nas que o espectador toman boa parte delas. Fantástico, buísimo, encántame os actores daqui os millores. Con esta iniciativa, Santiago de Albá volveu por segundo ano consecutivo a reivindicar as oportunidades económicas dos povos a través desta original cita dinamizadora da cultura rural.